Gardar, gardar e máis gardar. Ata que se converte en amorear. Ata que as cousas, moitas delas inservibles, rematan non só por ocupar espazos. Rematan por comerse a casa e a vida das persoas que sofren síndrome de Diógenes. Mi día entre basura. Y ahora, pues un par de semanas, tres, empezó a oler el rellano y entre los vecinos y tal, pues empecé a avisar. Ayer se llamó a la policía, entraron y se lo encontraron fallecido. Es muy difícil llegar ao porqué. Os que saben nin sequera falan do Diógenes como doenza. Detrás de ese síntomas que destruen casas e vidas, atópanse enfermidades mentais que en Galicia, o ano pasado que soubéramos, afectaron a 63 persoas que acaban vivindo en condicións casi infrahumanas. A maioría delas soas, pero soubemos de dous casos, en Ribeira e o Porriño, onde nas casas, imposibles de habitar, mesmo vivían menores. Moitos dos afectados responden á idea que case todos temos na cabeza. Pero, por exemplo, en Narón ou Ponteareas, o ano pasado, atopáronse con persoas máis novas. Roldaban os 40 anos. E aí é onde os expertos avisan. Os primeiros síntomas aparecen entre os 35 e os 50 anos. Por iso é tan importante detectar. Para poder tratar e ofrecerlle unha vida digna ao doente que non acabe entre bolsas e bolsas. O cheiro houve moi grande. E tiría dos gatos e viñeron a recogérselos. E está todo lleno de bolsas. E el patio e está todo lleno de bolsas. No preocupante mapa do Diógenes en Galicia hai casos que remataron no 2022 do peor xeito posible. A acumulación de lixo provocou incendios e o falecemento dos afectados en Marín, a Estrada e Arteixo. Hai historias durísimas en todo o país. Veciños convivindo con olores insoportables na casa do lado. E case sempre non saber que facer diante dun problema en que tardamos moito, moitísimo en reaccionar. E mentres as cousas seguen amoreándose e ocupando e comendo espazo e vida.